Boiro, A Pobra, Padrón ou Sanxenxo son algunhas das numerosas localidades nas que esta banda delictiva dedicada ao roubo de tendas de telefonía móvil cometeu algunha das súas fechorías. A investigación da Garda Civil iniciábase o pasado mes de febreiro, tras un roubo a unha tenda na localidade coruñesa de Sada, onde conseguiron facerse con número importante de terminais, valoradas nuns 22.000 euros. O seguimento realizado polos axentes do Instituto Armado levounos ata Cee. Nun operativo especial detívose a 3 dos integrantes da banda e posteriormente a un máis en Madrid, localidade esta última na que todos residían. Impútanselle alo menos 25 delitos, sendo o valor total do sustraído próximo aos 230.000 euros. Fontes policiais destacaron o grao de especialización dos prendidos, que conseguían acceder aos locais comerciais neutralizando a alarma de seguridade e facéndose cos móviles sen deixar apenas pegadas e con gran rapidez.